Pois xa temos preparada a nosa enxeñeira de produtos químicos de celulosa, que ven de Culleredo, inda que presume de Monte Alto, lá por onde vai, non é outra que Marta, que ben quedas aí arriba, Verdad. Estás Agustiño, non? Aí. A Barbie de AliExpress. Falta chunquén ao lado, pero mira, eu casi creo que vas ir máis contenta cos cartiños que temos en xogo que compartindo aí ese quinto chanzo con calquer outro. Iso sí, se queredes estar onde está Marta, aí ben arriba no plató, e poder levar o bote, xa sabedes, temos un teléfono aí para que nos escribades a través do WhatsApp 618-388-087. Escribídenos e coñecémonos en persoa, botamos un cachiño aquí agradable e logo se levamos o bote, Marta, Xa. a repanocha, Ima. A parte hoxe, a cifra é ben xeitosiña, 10.400 euros que temos en xogo. Aí están. Fermosa cifra, como fermosas preguntas temos por diante. Como sabes, Marta, 5 categorías, 5 preguntas, se as acertas, 10.400 euros que van contigo da man. Que categorías son esas? Ímolas coñecer. Xogaremos con actores, xeografía, literatura, os Estados Unidos e fútbol. 60 segundos por diante e un bote de 10.400 euros. Pois moita sorte, Marta. Preparada? Tempo. Actores. En que país europeo naceu Arnold Schwarzenegger? Paso. Non é correcto. Xeografía. En que mar desemboca o río Danubio? Mar Negro. É correcto. Literatura. Como se chama o capitán protagonista da novela Moby Dick? Paso. Paramos o tempo, pois. Paramos o tempo. Non empezamos mal. Unha de cal e unha de area. E recordoche, seguimos buscando ese país europeo no que naceu Arnold Schwarzenegger. Xa o teño. Xa tes, ben boa cousa. Creo. E agora andamos a procura de como se chama o protagonista da novela Moby Dick. 39 segundos por diante. Continuamos, Marta. Pois veña, concentración. Tempo, non é correcto. Os Estados Unidos, nome de pía do primeiro presidente dos Estados Unidos. George. É correcto. Fútbol, quen adestraba a selección española de fútbol cando gañou o Mundial do 2010? Luis Aragonés. Paramos o tempo. Paramos o tempo, falta de 27 segundos. Recordamos que categorías lle quedan a Marta por contestar. Ímolas ver de novo na pantalla. Decías que xa tiñas a do actor. Creo. Faltaba no noso país ese europeo onde naceu Schwarzenegger. Ben, ten en conta protagonista da novela Moby Dick, como se chamaba ese protagonista. Dixeches que Luis Aragonés era o adestrador da selección española de fútbol cando gañou o Mundial de 2010. 27 segundos por diante. Ánimo. E tempo, non é correcto. Actores, en que país europeo naceu? Austria. É correcto. Literatura, como se chama o protagonista, o capitán protagonista da novela Moby Dick? Nemo. Non é correcto. Fútbol, quen adestraba a selección española de fútbol cando gañou o Mundial 2010? Es que non me acordo como se chama. O pelirrojo este. 7 segundos. Non sei, meu pai. 4, non é correcto. Literatura, como se chama o capitán protagonista? Ata aquí. Tempo, non puido ser, pero ben xogado. Ben xogado, Marta. Aplauso para ela. O que sí, vou revisar unha pequena cousa, porque teu pai, como se... Cal é o nome de teu pai? Era Carlos. Era. Conocíaño como Grobas, chamabanlle Grobas no fútbol. Vale, no, pois se chamase Vicente del Bosque, ainda che podería dar por medio boa. Buah, non acertaba nin de coña, eso non me acordaba. Pero desa. sendo caso non era Vicente del Bosque o adestrador que nos fixo campeóns do mundo, a selección masculina. Pois non me acordaba. Aí en 2010. E faltounos tamén ese protagonista de Moby Dick, ese capitán, ese mariñeiro, que era o capitán Ahab. Inda así, está moi ben, 3 de 2, 300 euros que leva Marta no programa de hoxe. Boa e merecido premio. Graciñas. Aí vemos os seus cartiños e o bote que segue medrando. No próximo programa imos xogar por 10.500 euros. Aquí vos agradamos como sempre no Trápame. Vémonos. Ata a festa. Moi ben, Marta. Muito boa, saudamos.